Imos meterle man a algo que parece complicadísimo, pero que no fondo nos toca a todos. O sistema financeiro español. Básicamente, imos ver como é posible que os cartos que alguén ahorra acaben siendo o empurrón que necesita unha empresa para arrancar. E ollo, porque si este motor gripa, o problema é para todos. A ver, para entenderlo fácil, imaxinémonos unha ponte. É sinxelo. A un lado da ponte temos a xente que ten cartos aforrados. Pois iso, familias, empresas. E a outro lado temos a quen precisa eses cartos. Non sei, para mercar unha casa, montar un negocio, o que sexa. Cal é o traballo do sistema financeiro? Pois construir esa ponte. E claro, que sexa unha ponte sólida e que funcione ben. Esa imaxe do sistema circulatorio é que é xenial. Se o capital, que ven sendo o sangue da economía, flúe como debe, todo vai sobre rodas, as empresas medran, hai traballo, a cousa vai ben. Pero, que pasa se hai un atasco? Pois xa o vimos nalgúnas crises, non? Se o sangue non chega, todo o corpo, toda a economía empeza a fallar. Vale, xa temos claro que o capital se move. Pero, como se move? En que formato, por así decirlo? Pois aquí é onde entran en xogo os activos financieros. Son os vehículos, sí. O exemplo máis típico que se nos pode ocurrir a todos, un depósito no banco. Para a persoa que mete aí os seus cartos, eso é un activo. É dicir, un dereito a que lle devolvan eses cartos cando queira. Pero para o banco é un pasivo. Unha débida que ten con esa persoa. E esta doble cara, esta dualidade, é o que move todo o chollo financeiro. A cousa ponse interesante cando vemos que cada activo financiero se define por tres cousas, sempre as mesmas tres: rendibilidade, risco e liquidez. A rendibilidade, pois iso, o que se espera gañar. O risco, a probabilidade de quedar sen nada. E a liquidez é o fácil que converter ese activo en cartos contantes e sonantes. O kit da cuestión é que estas tres cousas están sempre pelexando entre elas. E aquí vai a regra de ouro, a que non falla nunca nas finanzas. Para entendelo, non é o mesmo ter os cartos nunha conta corrente, que podes sacalos cando queiras, non ten risco, pero tampouco dá nada, que metelos nunha startup tecnolóxica. Aí a cousa cambia. Non podes sacar os cartos cando queiras, o risco é altísimo, pero se a cousa sai ben, a ganancia pode ser espectacular. A conclusión é clara. Quen queira máis rendibilidade, casi sempre ten que asumir máis risco. Ben, xa temos as pezas, os que aforran, os que invisten e os activos. Pero falta alguén no medio, non? Quen fai de Celestina? Pois para eso están os intermediarios financeiros. O truco destes intermediarios non é só poñer en contacto a xente. A súa verdadeira maxia está en transformar os activos. Pensemos nun banco. Colle un montón de depósitos pequenos, de 1.000 euros de aquí, 2.000 de alá, e con todo iso, créao e transformao nunha súa hipoteca de, poñamos, 200.000 euros para unha familia, e a devolver en 30 anos. Fixémonos no que fixo. Transformou a cantidade, o prazo e ata o risco. E ollo, que aquí hai unha diferenza fundamental. Temos, por un lado, os intermediarios que son monetarios, como os bancos. Estes teñen unha especie de superpoder. Poden crear diñeiro. Como? Pois cando un banco dá un préstamo, non colle os billetes dunha caixa e ellos dá a outra persoa. O que fai é unha anotación digital. Crea un depósito novo na conta de quen recibe o préstamo. Ese diñeiro acaba de nacer. En cambio, outros intermediarios, como unha aseguradora, non poden facer iso. Só poden mover os cartos que xa teñen, os que recolleron das primas. Claro, con tanto diñeiro movéndose, isto non pode ser a lei da selva. Faltaría máis. Fai falta un árbitro, ou varios, que poñan as regras e vixíen que nin quen faga trampas. Eses son os reguladores. En España, básicamente, temos tres grandes vixilantes. A CNMV, que é como o policía da bolsa. A Dirección Xeral de Seguros, que se asegura de que se tes un problema, a túa aseguradora teña cartos para pagar. E logo o peso pesado, o Banco de España. Imos ver que fai exactamente. O traballo do Banco de España poderíase resumir en 4 grandes tarefas. Primeiro, aplica a política monetaria que decide o Banco Central Europeo. Ou sexa, axuda a decidir como de caros ou baratos están os cartos. Segundo, garda o tesouro, as reservas de ouro e outras moedas. Terceiro, é o supervisor dos bancos, mira que teñan as contas en orde. E carto, que o resume todo. A súa misión é que todo este tinglado financeiro non se veña abaixo. Moi ben, pero é cando as cosas se torcen. Que pasa cando o sistema entra en crise? Pois para ver eso en acción non hai mellor exemplo que o que pasou coas caixas de aforros en España. Unha historia de transformación a forza. A ver, situémonos no ano 2010. Nese momento, en España, había 45 caixas de ahorros. E non eran bancos normais e correntes, eran outra cousa.
Moitas tiñan un carácter case público, estaban super arraigadas ao seu territorio, dedicaban parte dos beneficios á obra social, eran parte da paisaxe de cada comarca. E entón estalou a burbulla inmobiliaria. A partir de 2007, moitas desas caixas víronse con un problema, pero un problema xigantesco. Por qué? Porque se meteran ata o pescozo dando préstamos para a construcción. E de repente o ladrillo parou en seco e eses préstamos deixaron de pagarse. A situación volveuse insostenible. Había que facer algo, e rápido. O que veu despois foi literalmente un terremoto, un tsunami financeiro. En só 5 anos, de 2010 a 2015, daquelas 45 caixas, só quedaron 2. 2. O resto desapareceron. Unas fusionáronse, outras foron absorbidas. O mapa bancario español cambiou dun día para outro. Para sempre. Vale, despois de ver todo isto, as pezas, as regras e ata unha crise en directo, cal é a conclusión? Por que nos debería importar todo este rollo do sistema financeiro? Pois importa, e moito, porque este sistema, con todos os seus defectos, é o que fai posible que os ahorros duns se convertan nas oportunidades doutros. É o que permite que unha familia teña unha hipoteca para a súa casa, que unha persoa con unha boa idea poida montar a súa empresa ou que se financie a construcción dun hospital. Sen esta maquinaria, a economía de hoxe sinxelamente non existiría. E claro, para que a xente se fíe de meter os seus cartos nisto, ten que haber redes de seguridade. A máis importante de todas é o chamado Fondo de Garantía de Depósitos. Isto que quere decir? Pois que os ahorros no banco están asegurados ata 100.000 euros por persoa e por banco. Ou sexa, que aínda no peor dos casos, se un banco quebrase, os ahorros da inmensa maioría da xente estarían a salvo. E iso, claro, dá moita tranquilidade e é clave para que todo funcione. O das caixas de ahorros foi unha transformación brutal. Pero a historia non para. De feito, agora mesmo estamos no medio doutra revolución. Pensemos nos bancos que só funcionan polo móvil, nas criptomoedas, en todas as novas formas de investir que están a aparecer. O sistema financeiro está a cambiar de novo, e a toda velocidade. Por iso, entender como funciona por dentro, coñecer as súas regras básicas, como vimos hoxe, é máis importante que nunca para saber a que xogamos con noso diñeiro.